histórico da Asociación de Vecinos do Casco Vello, a Francisco Martínez, Guillermo Mariño e Cid Xeitos. Por favor. Bueno, boas tardes, moitas grazas por estar aquí e por permitirnos participar nestas palestras. Vamos a ensinarvos un pouquiño a nosa acción en relación co túnel que se pretende facer por baixo do Casco Vello para peatonalizar a Porta do Sol. As nosas razóns polas que consideramos que isto non é unha execución sostible que permita unha cidade na que realmente queremos vivir todos, que é unha cidade sen fumes, sen tráfico, sen ruidos e demais, vale? Eu vou vos explicar un pouquiño respecto da execución do proxecto, vale? Guillermo vai vos explicar un pouco as razóns polas que isto realmente non é sostible e Cid vai non poñer un pouquinho en conxunto de todo o Casco Vello, vale? De todo o que é a zona. Como vedes aquí, non sei se tedes coñecemento de como é o proxecto que plantexa o Concello. O que queren é facer unha peonalización da Porta do Sol, vale? Aquí temos o olivo no Paseo de Alfonso, por aquí ven el Duallen, e todo isto é a Porta do Sol. Aquí está Policarpo Sanz, vale? Entón, a idea aquí, que en principio pode parecer moi boa, é así, vamos xerar un espacio para a xente, peonil, para que poidan disfrutar. Pero claro, realmente se imos ao fondo da cuestión, non é algo tan sinxelo nin tan bonito, vale? Claro, realmente aquí a xente cando se queda coas imaxes o único que está vendo é esta zona da Porta do Sol, que é peonil. Incluso se vemos solamente isto, xa estamos vendo que isto todo é pedra, nada máis. Cámbiase un asfalto por pedra e concéntranse por aquí unhas zonas verdes. Pero realmente o problema son estas bocas de túneles. Que pasa con todo isto? Non se fala disto, non se fala do tráfico que se está metendo por aí, non se fala dos fumes, dos ruidos que hai aí, porque realmente todo ese tráfico vaise perpetuar, vaise aumentar incluso, porque ten moita máis facilidade para pasar polo centro de Vigo. Xa vedes, aquí temos unhas ramplas de 40 metros, de 50, 60 metros e demais, con pendentes pronunciadas. Vale, aquí tedes un pouquiño de información técnica. Xa vedes, aquí para que saia... isto é Policarpo Sanz, vale? As entradas e saídas. Este é el Duallen, con dúas ramplas. O que comentamos aquí. O túnel vai abandonar o aparcadoiro da Porta do Sol, porque se vai aproveitar aquí a Porta do Sol, o aparcadoiro que hai. E vai continuar todo por el Duallen. Pero claro, como el Duallen é moi estreitiño, non se poden facer as dúas saídas xuntas. Claro, non temos unha grande avenida onde poder facer un túnel, con dous viais, vale? Entón, tense que facer en dous tramos. E para isto que facemos? Dúas rampas, dúas fendas directamente de 50, 60 metros cada unha. Que pasa con isto? Que en realidade, para facer unha parte peonil da Porta do Sol, estáse convertendo en ramplas de túneis todo el Duallen. É parte de Policarpo Sanz. Xa vedes, as excavacións aquí, en Policarpo Sanz, 156 metros cuadrados. Na Porta do Sol, 37. En el Duallen, 2000 metros cuadrados de excavacións. 2000 metros cuadrados. Para unhas ramplas duns túneles, vale? E pendentes deses túneles, o 3% a mínima, 12,7 e 14%. 14% xa bastante. Tedes aquí que 50 metros recorridos, 50 metros dunha rampla, está subindo 7 metros. Tes unhas ramplas de 7 metros de profundidade na súa parte máis fonda, vale?
Para que vexades aquí unha imaxe, estas son as ramplas que hai agora mesmo en Beiramar, vale? É para que vos afagades unha idea do que realmente ides ver cando cheguedes pois a Policarpo Sanz e a El Duallen. Si, en Policarpo Sanz hai máis espazo, en El Duallen non. Para o proxecto, que pasa ademais? Claro, aquí, para todo ese túnel, hai que facer unhas instalacións, hai que facer un alumeado, a ventilación, contra incendios. Todo iso é moito máis gasto eléctrico que actual tamén, porque por arriba tamén ten que haber iluminación, ten que seguir existindo o que hai agora. Vale. E claro, cando a xente di, bueno, home, pero os túneles van pola, ou digo, os vehículos van pola terra, xa non vamos a ter fumes nin ruidos. Non, eses non se esvaecen no aire, quedan aí, por algún lado teñen que sair, vale? E para que vexades, o sistema de ventilación do proxecto é longitudinal, iso é dicir que o que fai é simplemente mover o aire nun sentido ou noutro. Non ten nin chimeneas, que tamén poderíamos dicir, home, pois as chimeneas expulsarán os gases dos vehículos ao exterior nalgún punto, pero non, aquí directamente o que fan é simplemente movelo por todo o túnel. É dicir, van impulsar cara unha boca de saída do túnel ou outra. Neste caso, na dominante, é dicir, que para onde vayan a maior parte dos vehículos, por aí van a sair os fumes. Neste caso, bueno, vedes esta imaxe que tomei o mesmo un día, xa vedes aquí cal é ao sentido dominante tamén do tráfico moitas veces. Pois bueno, neste caso vai sair todo o fume para o Paseo de Alfonso, para Oliveira, vale? Xa vedes aquí, o tráfico, a intensidade media do tráfico son 8.700 vehículos ao día, 5.600 para o Paseo de Alfonso, 3.000 para Policarpo Sanz. O normal é que os fumes saian sempre para aquí. Temos aí case 1.000 autobuses tamén transitando. Bueno, non vou dicir nada da cantidade de autobuses que pasan para o mesmo sentido polo centro de Vigo. Por outra banda, durante as obras van cambiar os sentidos de tráfico, claro. Vedes estas marcas vermellas por aquí? Isto é precisamente Policarpo Sanz, El Duallen e o Paseo de Alfonso, vale? Por aquí non se vai poder transitar durante as obras do túnel. Todo o tráfico de autobuses e demais vai ter que cambiar. Xa teñen pensado pasar todo ese tráfico por Beiramar ou por Venezuela. Hai uns sentidos de tráfico. Pódese absorber todo ese tráfico agora mesmo por eses viais, vale? No caso dos autobuses, xa vedes que é moi parecido tamén, vale? Entón xa vemos, pois bueno, que realmente a infraestructura do túnel non vai permitir realmente unha reducción da contaminación e demais. Vedes que vai haber unha distribución os arredores do tráfico, vale? Vemos eso, a situación aquí actual, Oliveira, El Duallen, Porta do Sol, vale? E o que temos aquí, ademais, ainda por riba, é todas as árbores que agora mesmo hai en El Duallen van desaparecer, non hai sitio para elas. Temos aquí unha rampla e outra, un vial que vai dar a esta rampla para meterse por debaixo da terra neste sentido, e ademais por aquí este ten que ser un vial de servizo para a xente que ven co seu propio coche que é residente do Casco Vello, para os servizos que veñen todos para aquí e demais. Entón por aquí xa non vai haber árbores directamente. E xa vedes que as poucas zonas verdes concéntranse en certos puntos. Todo isto que vedes aquí con estas marcas grises, dende aquí ata aquí, todo iso é granito. Non hai máis verde, é granito, directamente. E aquí xa vedes, bueno, pois o tráfico como aumentaría demais, porque ainda por riba isto vai aumentar o tráfico noutras zonas e do Casco Vello tamén. Vale, por que? Porque agora mesmo, para poder meter o tráfico que xa non ten forma de sair do Casco Vello como saía antes por aquí, ten que vir por outras vías
que antes nin sequera se utilizaban, como por exemplo a Rúa de Misericordia, que ahora mismo ten uns volardos e demais, a Veleira Menéndez, que ahora mismo non ten tráfico e que absorberá todo o tráfico de saída desta zona do Casco Vello, pois que ten que sair por aí por prazer. Entón, ainda por riba, tenemos certo tráfico de residentes, de servizos e demais, cruzando zonas do Casco Vello que antes non transitaban. Vale. Agora, para que vexades, isto que poño aquí é parte do propio proxecto do Concello, vale? Queda moi claro que poño aí de uso indebido de fondos para o crecemento sustentable. Por qué? Porque este proxecto está financiado por fondos europeos, vale? Dun programa operativo FEDER de crecemento sustentable. Vale. Hai unha parte do proxecto que indica son alegacións do Concello a Patrimonio para a execución da obra, que di, basicamente, que este Concello contribúe a favorecer a transición a unha economía baixa en carbono e a unha maior protección do medio ambiente. Non sei onde, porque os coches os está metendo por un túnel, non desaparecen. Mellora a mobilidade urbana desde un enfoque sustentable. Tampouco sei como se mellora unha mobilidade urbana se o único que faz realmente é perpetuar eses vehículos e permitir que aumente por dar facilidades a que eses vehículos pasen por o centro. E incrementa a SEMADE as zonas verdes da mesma. Bueno, xa non vos ensino de novo a pantalla anterior onde vedes que as zonas verdes son o mesmo que hai agora, simplemente cunhas sillas cíes e cortando as árboles que hai en el Dualle, vale? As liñas de actuación do programa operativo FEDER de crecemento que din é que hai que promover a economía baixa en carbono na área, composta en marcha de estrategias de mobilidade multimodal a través de elementos mecánicos e infraestructuras sustentables, mellorar a eficiencia enerxética, incorporar elementos de captación de enerxía solar, demais. Non hai nada diso realmente. Non hai unha estrategia de mobilidade. O que hai é simplemente ocultar un tráfico actual. Conservar o medio ambiente e impulsar a eficiencia dos recursos. Creación de rutas en ámbitos históricos, artísticos, culturais, co fomento do uso peonil e ciclista. Posta en marcha dun plan de zonas verdes para Vigo, reordenación e regulación do viario urbano, con potenciación do transporte público, peonil e bicicletas. Isto tampouco se cumple. Realmente o que se está a facer aquí non se está facendo unha zona verde de Vigo, non se está reordenando nin regulando o tráfico, estáse perpetuando o que hai agora mesmo, aumentando ainda por riba. Non se crea nada que permita que digas vou cambiar o coche por camiñar, porque realmente o que vas facer é dicir, bueno, agora podo pasar polo centro no coche, non teño nin que preocuparme, non teño máis problema que seguir co coche polo centro de Vigo, vale? Entón, todo isto é falso. Entón, aquí realmente os fondos europeos deste proxecto, aquí consideramos que non se están utilizando para o obxectivo que se establece en Europa, vale? Nada, vai continuar Guillermo entón aquí, vale, sí. Coa súa argumentación, vale? Bueno, eu vou falar porque xa Juan desmontou bastante o que manter o tráfico non é sostible e non é sostible ademais tendo unha alternativa que é a que propón Vigo Histórico que é facer toda a zona penil. Presentar. Bueno, ves aí. Bueno, aquí se ve como que realmente a información que nos poñen todos os xornais é preciosa, moi bonita, vai quedar moi ben a Porta do Sol, pero para ter esta penalización dun tramo pequeno, imos condenar outros varios tramos a perpetuar o tráfico. Vale. Entón, bueno, aquí teño unha lista de cousas que tampouco vou enumerar, porque senón vou enrollar moito, das ebas que tengo proxecto a nivel patrimonial, non é o que nos implica agora, porque estamos falando do tema clima, pero aparte de todo o que vamos falar sobre que aumentar as emisións, en todo caso non vai reducir o tráfico, pois vai danar bastante o que consideramos o patrimonio viquesco.
Todo isto podes consultalo na nosa página que é www.vigohistórico.org. Non vou parar nesto porque senón non avanzamos. Bueno, nos consideramos que estamos nun punto de inflexión na historia de Vigo, na historia do urbanismo de Vigo, porque xúntase no tempo tres factores claves que nos consideramos. Un é que toda a ciudadanía, ahora mesmo, despois de os últimos Nadales, despois dos cortes de tráfico temporales que houve, hai un consenso xeralizado que todos os vigueses, creo, sin excepción, queremos que Porto do Sol sea pequenino. Hai un consenso que toda a cidade quere. Logo, por outra banda, o ano que ven coincide a renovación da concepción de transportes, que neste caso leva a empresa Vitrasa. Entonces, ao renovar a concesión, podería ser, establecer outras condicións diferentes que se poden aproveitar. Outro punto importante, que por eso creemos que un punto de inflexión, é a consecución, que é o que reincide o Concello, a consecución de fondos europeos para a mobilidade, 207 millóns de euros que está orzamentado o proxecto. O tema é o que dice Fran, que se utilizan para mellorar a mobilidade, non para aumentar o tráfico no centro. Entón, o debate que debería estar plantexándose ahora mesmo na sociedade viguesa é hacia que cidade queremos camiñar. Unha pensada para reordenar os fluxos de tráfico, para soterralo e que se siga mantendo, ou para organizar un novo fluxo de personas que teñan mobilidade sostible. Deso tampouco vou parar moito, porque creo que todo o mundo consciente, están moitos estudos, moitas páginas de internet, e todas as experiencias que hai nas cidades nas que se ten implantada. De feito, temos bastante cerca un exemplo en Pontevedra, os beneficios que hai de facer unha cidade pequenina. Ten melloras para a saúde, porque a xente ten que facer máis exercicio físico, respiras menos polución, é bo para o medio ambiente, obviamente, porque hai menos emisións. E ademais hai factores socioeconómicos que aumentan as relacións interveciñais cando é unha área penil, sería como un pequeno rural, digamos, como que haciendo un pouco coa palestra anterior, como facer unha especie de pueblos pequeniños nas zonas penís. Se vemos como pasa aquí en Vigo, por exemplo, no Calvario, aumenta o pequeno comercio, incluso aumentan as ventas, como pasan exemplos que se fixeron recentemente en España, como na Madrid Central, reducción de accidentes e atractivo turístico, pasa un pouco rápido. Pero o que quería ir a peanización en concreto que temos aquí na Porta do Sol. Vou mover co curso, non sei se vedes. Aquí vedes o curso todo, non? Aquí vemos como en verde estou poñendo a parte que queda penil, coa peonización con túnel. Entonces aquí vemos como realmente, como decía Fran, estos son esto del Duallen, por aquí esta é a rotonda do Paseo de Alfonso, e por aquí ven el Duallen. Esta é a parte que quedaría poñer, os 100.000 metros que se gañan para a ciudadanía. Aquí están as ramplas de Policarpo Sanz. Entón aquí se ve como realmente, estamos facendo penil un área, pero estamos estrangulando a zona que é para caminar, para as persoas, porque por aquí realmente vai haber moi poucos sitios por onde cruzar, ou porque vai estar cruzada por ramplas e por coches. Entón, sí, estamos unindo un casco vello co alto, que históricamente foi dividido precisamente pola Rúa del Duallen, pero non estamos reunindo realmente, porque vedes que non vai haber unha interconexión entre o casco vello e o casco vello baixo, perdón, o casco vello alto. E ademais perdemos o espacio do Paseo de Alfonso. Esta é unha penalización, pensamos que non é ornamental, porque realmente queremos poner bonita, falando así claro, queremos poner bonita a Porta do Sol para concertos e para árbol de Nadal, pero estamos mantendo o tráfico. Entón non é valente. O que sería unha... Como vou poder usar? O que sería unha penalización valente sería penalizar realmente todo o tramo, que é o que propón o colectivo Vigo Histórico. Estaríamos gañando realmente todo este espacio para a ciudadanía, recuperaríamos a Rúa del Duallen, e realmente volveríamos a conectar o casco vello co alto, gañaríamos o espacio do Paseo de Alfonso, e incluso coa futura hipotética cando se faga a reforma da panificadora. O cual sí que teríamos un gran Vigo histórico, un gran casco vello de Vigo. Isto é unha penalización efectiva, porque ademais de gañalo, o que acabo de falar, é máis tema social, pero estamos realmente reducindo o tráfico no centro de Vigo. Non vou parar nas declaracións e futuras leis de emisión, pero todas van no mesmo camiño. A Axencia Europea... 10, 5... A Axencia Europea 2030 da ONU, a Plan de Mobilidade da Unión Europea, ou incluso o discurso do presidente Sánchez na investidura, ante o presidente da lei, todas camiñan o mesmo sentido, que é para reducir as emisións nas cidades. Isto, onde se materializa? Que realmente, se analizamos as leis que van a vir, porque ainda que estemos en unha legislatura, digamos, fallida, a lei vai a vir, porque os acordos de París o que están demandando, o 40% dos turismos de Galicia non poden acceder ás zonas de baixas emisións. En a provincia de Pontevedra, concretamente podemos interpretar Vigo, o 40%, 39,55, no caso 40%. Eso que supón? Que
que as áreas de baixas emisións teñen que definir os concellos. A lógica di que aproveitarán unha parte que é peonil, que é o casco vello. Entonces, o casco vello alto e o baixo vai estar surcado por unha fenda de vehículos. Por tanto, o 40% dos vehículos actuales non van a poder cruzar por esta área. Ten sentido facer unha infraestructura semellante, gastar estes cartos de mobilidade para que o 40% dos vehículos actuais non crucen por aquí? É a pregunta que nos facemos. Non é adiantarse e facer unha área xa de baixas emisións, de cero emisións? E despois, quería facer unha pequena reflexión sobre como, na que nos vendan esta penalización como recuperación do casco vello, nós creemos que non é tal. Porque analizando os usos que hai de personas no casco vello, calquer persona que viva aquí ou que veña asiduamente ao casco vello, recoñecerá que existe simplemente un fluxo de personas, que estou falando de fluxo de personas non de collos, hai un fluxo de personas que funciona, que ven da Laxe, Pasarela, pasa pola Colexiata, despois pola Constitución, por todo o Sur Príncipe. Aquí onde están 7 personas, o casco vello funciona por este corredor. Non hai vida, realmente, quitando bares de copas, non hai vida en Rúa Real, en Chao, que teño aquí, o Berbés completamente mediocre, o en Teófilo Llorente, non hai vida. Realmente, se queremos recuperar un barrio, hai que darle vida, non hai que poñer bares. A menos que queramos que sexa unha zona de ocio. Aquí vemos que cunha penalización completa, o que proponemos, realmente creanse moitísimos máis corredores de fluxos de personas, porque estamos gañando, sobre todo, é moi importante gañar o Paseo de Alfonso, como zona peonil, como zona de ocio, aparte moito mellor que a zona de sol, porque é completamente xa. Nos propoñemos, está tamén no proxecto de Barrio Locura, facer un funicular, un ascensor que una o Berbés co Paseo de Alfonso, co cual pecharíamos, faríamos lazos, entonces estamos dándolle vida a todo o casco vello e creamos todos estes fluxos vermellos que vedes aquí, onde habería moitos máis comercios, moita máis vida, realmente veciñanza, que é o que realmente revitaliza un barrio. Un barrio non se revitaliza arreglando edificios ou poñendo bares. Entón, o túnel realmente o que estamos facendo, o que está facendo o Concello é trasladar o mensaje de ANE. Facendo un túnel como está plantexado, aquí roubei a foto a Fran porque estaba moi ben, é moi visual, están dicindo, tedes que vir ao centro co vosso vehículo propio ou tedes que vir ao centro deixando o coche na casa e vindo aquí en autobús, en patinete, en bicicleta ou a pé. Esta realmente é a decisión que... por eso estamos no punto de reflexión. Ese motivo está neste momento. Entón, cando a xente dice si, o tráfico onde metedes? Pois alternativas hainas. Non me vou parar agora, porque aparte do colectivo histórico temos pensado fazer máis adiante expoñer nostras propostas, que aparte estas propostas ten a seu Concello, pero hai de facer unha ronda alrededor, replantexar tantos sentidos das rúas, o principal, sabemos que reducir o tráfico, porque deso vai, realmente, o plan de mobilidade, facer a cidade máis para as persoas, carriles bici, parking disuasorios, vehículos de movilidade personal, xa o dixen outra vez, incluso unha implantación dunha peonización real, como que propoñemos nós, sería moito menos traumática para a poboación, porque podes ir paso a paso, ir retirando tráfico, podes ir despois facendo pasas simplemente os buses, mentre se rematan os novos ascensores de Vigo vertical para dar acceso a todas as zonas, porque habería diferentes puntos de acceso ao casco vello. Sería moito máis gradual que implantar un túnel que de repente vemos a rúa cortada e non temos para onde ir. E aparte que se temos un plan alternativo para estes 2 anos, ben podemos, vai funcionar para toda a vida. Eu creo que lle comí moitísimo tempo fijo, así que pido disculpas. A mí toca falar un pouco máis sobre a situación na que temos o casco vello, non? Entón empezamos con este chiste, que seguro que moita xente que está aquí lembrades vos, Vigo Mar. Este é o primeiro chiste. Nos retrotraemos ao ano 89, Manuel Soto Ferreiro, alcalde de Vigo, que aproba este gran proxecto. Este gran proxecto empeza a levar adiante 2 mandatos despois, non? Pero neste chiste que vivimos continuamente, vamos a destrucción da Praza do Concello, de ser unha zona de herba, de ter unha praza de herba importante, a ter cemento, ni siquiera granito, cemento. Bien, abrir Vigo al mar, empezan as reformas e todo moi bon, todo moi bonito. No Berbés agora mesmo soportanse ruidos nas vivendas, non na praza, sino nas vivendas, de máis de 55 decibelios polo ruido que provocan a entrada e saída, sobre todo dos camións, no túnel. Porque, como de costume, e como estamos falando da Porta do Sol, o Berbés non quedou peonalizado. O Berbés quedou truncado, total e absolutamente. Din que defenden tanto Vigo, onde está o famoso túnel de Beiramar. Porque agora mesmo o túnel está en Beiramar o anaquiño da Rambla do Berbés. Está en Canoas do Castillo, Montero Ríos,
Areal e demais. Beiramar, aínda non hai túnel en Beiramar, quitando o tobogán ese da Porta do Muelle. No Berbés tiñamos terra, no Berbés tiñamos árbores, no Berbés tiñamos, bueno, un parque infantil no que rompíamos os pantalóns e agora como caiga rompes os dentes. Porque de ter terra, de ter tal, agora que temos é máis pedra. En este caso si granito, non galego, por certo. Cánovas del Castillo, tiñamos un asardinamento no que hoxe en día le chaman Portocultura e agora nos puseron ali un anaquiño de erva. Eso ganámoslo, despois de uns anos de ser cemento puro e duro. Ganamos unha zona verde importante no barrio, que ninguén a recoñece, que é Dinoseto. Temos Dinoseto, que xa é o pulmón da cidade e demais, non? Entón, nos dende a asociación veciñal, e, bueno, así impulsamos un pouquiño, non? E chamamos a veciñanza, porque nos parecía unha aberración o do túnel, estamos convencidos de que non lle importamos o máis mínimo, e así o manifestan abertamente en repetidas ocasións, non? Están facendo un barrio pa cidade, non pa os que vivimos no barrio. Por iso non lles importa que haxa un fluxo de xente no barrio e demais. Por iso non lles importa, levamos 3 anos pedindo nas exencións fiscais do Concello que se promocionen todo o que non son negocios de hostelería no barrio, cas reduccións económicas que o Concello pode aplicarlle, así como a hostelería tenlle unha reducción do 95% no imposto de terrazas, 95%, o sea, están pagando o 5%. Pois lle pedimos o mesmo trato para todo o que non sexa hostelería, precisamente para promocionar outro tipo de negocios, non? Na cidade, ao longo destes últimos anos, a xente dice, no, que o Casco Vello mira que vida ten agora. Hoxe é martes, non? Baixar cando saíamos daqui e mirar a vida que hai na Rúa Real, mirar a vida que hai en Chao, mirar a vida que hai en Teófilo Llorente, en Seral e tal. O sea, non digamos todo o que é daqui para arriba, que non hai ninguna triste tenda, non? Entón, para nós o problema moi básico é que non hai un proxecto político fora de partidario, non? Non hai un proxecto político a non ser que sexa o barrio do ocio. Aquí no libro este, el libro da Mar, que é moi chistoso, no centro comercial famoso da Lase, iba cines, iba a Plaza de Abastos e iba unha serie de tendas teóricamente para a veciñanza. Ahora vamos a ter un gran casino, el Yo no soy tonto e un gimnasio para os que van de fosforito a correr. Entón, que están creando? Un barrio de ocio para o resto da cidade, non? O termo centrificación hasta nos queda grande, porque son tan inútiles que nin eso conseguiron facer, non? Na Rúa Real empezaron nos anos finais dos 80, 90 a permitir bares de calquer maneira, con moita música, con moito ruido, moito tráfico de drogas e demais, para expulsar a xente, a veciñanza que vivíamos daquela na Rúa Real, non? Posteriormente, eso, claro, hai que renovalo e, claro, na Praza da Constitución non te pases un poquito, porque, claro, ahora é a zona chica, pero ir ao adro da igrexa a mirar como queda os venres e os sábados á noite, non? Porque é botellón pijo. Claro, eso non ves que a bolsa do supermercado e te sentas ali, non, o colles nos bares e te sentas no adro. Non vos podedes imaginar o ruido que estamos padecendo nestes intres a veciñanza desa zona, non? Fora logo do comportamento cívico e demais. Ahora, se o alcalde pasa por ali, se dá baño de masas. E iso é o que queren. O resto lles importa o máis mínimo, non? Entón, o túnel de este, bueno, xa vos explicaron os compañeiros, pero non nos quedamos aí, porque moito nos tememos, non tivemos tempo aínda de ver, falou antes alguén, que vai pasar no barrio do Cura? Que zonas verdes van quedar? Porque aí hai unha boa bolsa de terreo na que teóricamente hai zona pública. Sí, a zona pública que vai ser como a Praza do Concello, como a Praza do Berbés, como a Porta do Sol que nos planifican. Pedra, pedra e máis pedra, non? Non conseguimos os datos científicos, pero imaginadevos a diferencia de temperatura que está padecendo o centro da cidade de meterle tanta pedra e non ter masa verde, o sea, ainda que foran maceteiros, vamos, en vez de tanta pedra, non? Con, por riba aínda, maiores problemas como é todo o tema de iluminación. O Casco Vello, pola súa idiosincrasia, está cheo de calesóns. Levamos anos pedindo que se mellore precisamente nos puntos máis conflictivos, non? Melloran a Porta do Sol, melloran García Barbón, que temos farolas con 5 brazos. E entras en outras zonas e non hai porque non lle interesamos. Somos aí, non sei, a aldea das Teris e Obelis, aquí no centro da cidade, e o que queren é expulsarnos.
E por riba, hai outra cuestión agora en riba da mesa, que non é cuestión de medioambiental, pero que é todo o tema de pisos turísticos e demais, que esa eco que rematamos o gran barrio de ocio, directamente a expulsión da veciñanza, en este caso pisos de aluguer e demais, e convírtenos directamente xa en piso turístico. Empeza a velos, este verán abriron un hostel, que non había no barrio, entón, que están? Hoxe puseron os valados, onte hoxe puseron os valados para o albergue de peregrinos no Berbés, para que volvemos ao barrio de ocio. En este caso, bueno, os peregrinos non molestan, pasan ca mochila, non, claro, pero donde podían ser moitas vivendas, vai eso. Política que está seguindo o Concello, onde saliu anunciado, centro de fotografía, non, como vamos a facer unha dotación cultural, xa o eliminamos, leva 8 anos pechado, e van a meter a sede da Diputación. Entón, en vez de ganar, en este caso, un museo, non? Perdémolo. E xa anunciaron que a Biblioteca Central, cando se faga estatal, posiblemente a pechen. Nos meterán unha sucursal do casino, porque, total, xa, para que buscar outras alternativas, non? A nos preocupanos, e o problema, como de costume, que nos pasa nesta cidade, onde fai xa uns poucos de anos, no momento que abres a boca e dices que estás en contra, ou te tachan de que eres dun partido, ou que eres de outro partido, e que son os 4 de sempre que están en contra do progreso de Vigo. Seguimos na mesma co Porto, non? No proxecto Abrir Vigo Mar deronse conta de que quedaba o Berbés descolgado, entón, no último momento, meteron o do Berbés. A conexión de Montero Ríos, de toda a zona de Areal, prácticamente, a Berbés, era derribando as naves de Redeiros. Todavía nos contestaron que non, porque facían falta para uso portuario. De repente, era Abel Caballero, presidente do Porto, nos aparece con unha gran idea que é montar restaurantes nas naves de Redeiros, non? Despois foi o cambio, entrou Corina, presidenta do Porto, chamoulle Portocultura. Como en la asociación se denunciou que eso non estaba no plan de usos do Porto, Caballero aproveitou a maniobra política e paroullo. Aparece o Concello montándonos un gastromercado no mercado do Berbés. Tendo un edificio público, nun barrio declarado saturado por ruidos, por bares e demais, o propio Concello promove un de tamaño considerable. A nave de Redeiros non se tira, meten agora aí unhas oficinas, e demais, por lo tanto, sigue truncado a comunicación de Montero Ríos co Berbés. E como non lle chegan ainda ao espacio portuario, estes días, dende a plataforma de defensa da ría, están denunciando os macrorecheos que queren levar adiante outra vez, unha vez máis, o Porto de Vigo. E varios tamén nos tocan no barrio. Entón, pois estamos perfectamente, non sei... Xa nos dá por rirnos, por decirle, cando nos chaman, e dicen, non, está todo estupendo, todo maravilloso, porque total non nos van a facer ni puñetero caso. Entón, é broma isto, por suposto. Por moito que non nos fagan caso, nos seguiremos polo menos ca nosa pouca ou moita forza a dicirle que non estamos de acordo en que aniquilen as posibilidades que temos. E ainda nos falta, que se falaba tamén, a panificadora, non? Que vai pasar ca panificadora nun espacio que tamén podríamos ganar algo de verde, non se sabe. E nos vamos a quedar con unha, que o que pasa que falando de personaxe que nos preside o Concello, falou fai anos de cambiar o Concello de sitio. Quería poñelo no outro extremo da praza para ganar o espacio da muralla do Castelo de San Sebastián. Sería outra posibilidade de ganar espazo verde no centro da cidade. Moito me temo que como o plan Nubel que quería facer no Náutico e como moitos outros non van a levar adiante porque, dende logo, movimentos non hai para ele. Nada máis. Deixarme sin tempo para outras cousas.